para comerme. Soy una bota y siempre estoy mojada porque siempre me moja la lluvia. Hola, soy un lobo de carreras. Soy una nube, no tono, traballo moito. Estoy cansada de siempre botar auga, ¿vale? Soy unha castaña que caí dun castiñeiro. E a miña festa é un agosto. Hola, soy unha cabaza de outono. Estoy sempre moi cantiña porque me collen un montón de persoas. E a miña festa é o San Maín. Soy unha folla de outono. E callo das miñas árboles como miñas amigas.